Xornada de venres. A verdade é que dende este medio de comunicación quixemos convidar as candidatas a ocupar a reitoría da USC. Unha das primeiras en responder, unha das primeiras que están aquí, o cal lle agradecemos, pois é María José López Couso. Teño por aquí o seu currículo resumido, pois ten un currículo bastante intenso. Catedrática de Filoloxía Inglesa, candidata, como dicimos, a reitora da Universidade de Santiago de Compostela, ten unha ampla trayectoria na xestión na universidade, decana da Facultade de Filoloxía, vicerreitora en 2 etapas tamén consecutivas. Pois agora se presenta estas eleccións pois co obxectivo de convertirse, como decía, na primeira muller que goberne a USC. Faino cun proxecto colectivo do que imos a falar agora, que se chama Ti esa peza que falta, no que aposta por unha gobernanza, entrevistas que fixo xa unhas cantas, participativa, transparente, apostando polo benestar da universidade. Imos a saudala e darlle a benvida a este estudio. María José, moi bons días. Bueno, pregunta que teño, como vai a campaña? Aínda quedan días. Como está indo? Está indo ben, está sendo moi intensa, os días de campaña son moi reducidos e as axendas son sempre moi complicadas porque queremos chegar a todas as facultades, escolas, os centros, os servizos e falar e escoitar a todo o mundo e iso en moi pouco tempo pois faise intenso, non? Intenso. Ten voz, aínda, así? Bueno, difícil. Porque son moitas as entrevistas, as charlas, as ponencias, as citas. Empezamos a falar ás 8 da mañá e non paramos hasta as 10 da noite, así que, bueno, a voz vai sufrindo, sí. Estamos dicindo que a primeira muller que vai gobernar a USC que a día de hoxe é noticia. Dentro dos anos, pois non será noticia, pois será a 14ª e demais. Pero é un feito histórico tamén isto. Sí, efectivamente, bueno, a nosa universidade, que ten máis de 530 anos de historia, sempre estivo gobernado por reitores, por homes, non? Non é unha cuestión de cotas, non é unha cuestión de cupos, non? Eu creo que simplemente, pois, reflicte, non? O que é a universidade e o que é a sociedade, non? É unha cuestión de capacidade, unha cuestión de méritos, non? E que calquera muller pode estar en disposición de ocupar este posto como calquera outro en calquera esfera da vida pública, non? Que a leva a meterse neste tinglao e buscar ser a máxima representante da USC? María José. Bueno, eu creo que é o sentido de responsabilidade que sempre tive, non? Con respecto pois, a institución, a nosa Universidade de Santiago de Compostela. Eu ocupei distintos cargos de xestión nestes últimos anos, casi de forma ininterrumpida, os últimos 18 anos, a distintos niveis, e creo que coñezo o suficientemente ben a universidade, non? Tanto eu como as persoas que me acompañan neste proxecto colectivo, como para saber identificar perfectamente onde están aquelo que é moi bo na universidade, porque temos unha universidade excelente, pero tamén somos capaces de identificar onde hai problemas e onde podemos tamén buscar oportunidades e buscar solucións, non? E con ese sentido de responsabilidade institucional e de querer seguir contribuindo a facer unha universidade, unha USC máis forte e máis respetada a todos os niveis, pois é o que a min e ao equipo que me acompaña pois nos leva a dar este paso. Como a ve a día de hoxe? Como é a USC de hoxe, 6 de febreiro de 2026? Bueno, é unha universidade, creo que, como decía, é unha universidade excelente, unha universidade a todos os niveis de docencia, a oferta académica que a nosa universidade ten a disposición do estudantado, creo que é moi boa en todos os ámbitos de coñecemento. Temos unha investigación punteira a nivel estatal e a nivel internacional. Somos moi bons tamén en transferencia, en divulgación, pero tamén temos que ir un pouco máis alá, non? E movernos un pouco desa zona de confort, non? Da universidade para tamén movernos hacia a sociedade e nese ámbito do compromiso social, non? E da relación ca cidadanía, non? Como universidade pública que somos e, polo tanto, debémonos a esa sociedade. Pero creo que temos unha universidade de primeira. O sea, un proxecto colectivo. Quen está? Porque a USC toca tantos frentes, institucións locais, a investigación. Quen estaría dentro dese proxecto colectivo? Ou quen está? Bueno, estamos en tempo de campaña, pero se vostede é a reitora,
A quen involucra en toda esta historia da USC? A todo o mundo, quero decir, isto non é un proxecto dunha persoa que se candidata a ocupar a reitoría da USC para os próximos 6 anos, non? Tampouco é un proxecto únicamente dun equipo, non? Dun equipo de goberno que estará formado por vicerrectores e vicerreitoras ou por unha secretaría xeral, non? Este é un proxecto no que levamos traballando moitos meses, persoas de moi distinto perfil, tanto do campus de Lugo como do campus de Santiago, de distintos ámbitos de coñecemento, de distintas colectivos, ¿no?, dentro da comunidade universitaria, tanto falando con estudantes como con persoal docente e investigador, como persoal técnico de administración e servizos, e entre todos fomos construindo pues, este proxecto, ¿no?, que para nós é moi ilusionante e que esperamos tamén pues, que ilusione ao resto da comunidade universitaria, pero independentemente das persoas que estamos aí liderando iso, ¿no?, a parte máis visible desa candidatura e dese proxecto, creo que o importante é que o proxecto chegue, non, ao resto da comunidade universitaria, porque todos temos que remar para facer esa universidade máis forte e máis respectada que todos queremos e que cremos que ademais nos merecemos, non? Todas as campañas, tamén as políticas ao uso, teñen un lema. O caso seu ti esa a peza que falta, que penso que é moi claro, un lema moi claro. Que outros lemas quedaron fora? Por quedarnos nesa outra parte que non se ve? Pois a verdade é que... Ou foi directo este? Eu creo que foi unha das primeiras opcións, sí. Vale. Falamos desa peza, non? Nese sentido de colectividade, non? De construir un proxecto conxunto, non? Ou que desbotar outras ideas. Bueno, sempre hai alguna outra, pero esta creo que reflite moi ben o que é o noso proxecto. Quen vota? A ver, hai eleccións na USC. A quen hai que convencer? Pois a toda a comunidade universitaria, casi 30.000 persoas, ¿no? Aí estamos, pois, o estudantado, que é pois, o colectivo mayoritario, ¿no? Estamos falando de alrededor de 26.000 estudantes, ¿no? De distintos niveis. Estamos falando tamén de persoal técnico de xestión, administración e servizos, alrededor dunhas 1.500 persoas, e persoal docente e investigador alrededor de 2.000 persoas. Poñémonos en 20 moitos, 1.000 membros da comunidade universitaria que están chamados a votar pois, o vindeiro xoves, non? Hai varias cribas que hai que conseguir para ser reitora. Como é o proceso para aqueles que non estamos metidos dentro? Bueno, esa votación que se producirá o xoves día 12. Está chamados pois, toda a comunidade universitaria. É unha votación, neste caso, unha votación electrónica. Xa non temos ese sistema que había antiguamente, non, de votar en unha furna con unha papeleta, un voto electrónico. E, pois, dependendo do resultado desas eleccións, non? Desa votación do xoves, se hai unha das 4 candidaturas que se presentan que obteña máis do 50% dos votos, xa non será necesario ir a unha segunda volta. En caso de que ningunha das 4... Vale, o 50. Como mínimo 50. 50 e algo máis. 50-0. Como se ve? Ben, moi ben. Vendo as outras candidatas, como se ve vostede? Así Bueno, creo que temos moitísimas posibilidades. Sí. Creo que estamos traballando, como che decía, de forma pues, moi intensa dende hai moitos meses. A campaña é moi reducida, pero levamos unha pre-campaña intensa tamén, non? Tedes enquisas internas, como nas valoracións? Nos non temos, non. Hai algunhas enquisas que están circulando por aí polas redes, pero non hai... Sitúan ben esas enquisas? Sí. Creo que temos posibilidades. E estamos traballando para convencer precisamente pues, a que a comunidade universitaria pues, confíe en nos, ¿no? Unha comunidade de 30.000, 26... O peso do estudantado é increíble. Eles móvense moito pois dun xeito para que lles chegue a mensaxe. Está María José López utilizando algo específico para chegar á xuventude, a redes? Bueno, estamos en redes, sí. Non podería ser outro xeito. Un peso importante as redes? Sí, estamos Pensa que ten un peso importante para gañar unhas eleccións? Hai que chegar a toda a comunidade, non? E como ti dis, pues, non todos os colectivos funcionan da mesma maneira, pois persoas de distintas idades e con distintas formas, non, de interactuar. Eu creo que é importante, pois, sí, facer ese traballo en redes, sobre todo, pois,
de cara ao estudantado, pero independentemente diso temos que traballar pois, o cara a cara, non? O falar ca xente pois, nos seus postos de traballo, nas súas facultades, nos seus despachos, nas súas aulas, e iso é o que estamos intentando facer. Evidentemente é imposible chegar a todas e cada unha desas persoas que conforman a USC e, polo tanto, temos que utilizar tamén as novas tecnoloxías para iso. Que fará cando sexa reitora? Cales son esas, non sei se promesas, pero sí un pouco de decálogo de esta a liña que teño para, bueno, pues para aproveitar todo o que se fixo nestes 500 anos, pero para mudar en positivo a USC. Cales son esas liñas do seu traballo? Bueno, temos un programa moi extenso, non? Que inclúe casi 700 accións concretas en todos estes ámbitos de responsabilidade e de funcionamento da universidade, non? Sería moi difícil destacar algunhas, pero unha liña prioritaria da nosa proposta é precisamente avanzar no benestar da comunidade universitaria, non? E cando falamos de benestar no sentido amplo da palabra, non? O estudantado ten que sentirse cómodo, ten que sentirse acollido, ten que poder desenvolverse non só académicamente, sino tamén como persoas, non? Dende ese punto de vista de desenvolvemento integral, non? E temos que proporcionarlle pois, todas as ferramentas e todas os servizos que necesitan. E o mesmo para o PDI e para o persoal para o profesorado e para o persoal investigador e para o persoal técnico, non? Temos que facer que a universidade sexa un lugar no que se sintan cómodos, no que se sintan ben acollidos e do que se sintan cuidados, non? E aí, pois, actuar en todos os ámbitos. Decir universitarios está moi ben esa parte interna da USC, pero despois teñen que buscar un piso en Santiago, teñen que facer unhas colas longas interminables. Pode a USC arroupar, xunto coa administración local, entendo, e outras, todo este proceso que fai que perdan os nervos todo este estudantado, esas problemáticas que dá estudiar na USC, bueno, que son adheridas a realidade que ten neste caso a capital, o campus de Lugo, etcétera, etcétera. Pódese facer algo? A ver, facemos, a USC fai moito por intentar buscar solucións, non? Para ese problema, non? Esa crise habitacional, non? De vivenda que hai en cidades como Santiago, onde ademais pois hai unha presión por parte dos pisos turísticos, unha media, non? No precio do aluguer moi elevado, con unha presión tremenda, pero sí temos que poñer en valor, por exemplo, o sistema universitario de residencias que ten a Universidade de Santiago de Compostela, que é un referente non só no sistema universitario galego, sino no sistema universitario español. Proporcionalmente ao número de estudantes que temos, somos a universidade de todo o Estado que ofrece un maior número de prazas en residencias universitarias. E creo que eso hai que poñerlo en valor, non? Un sistema que evidentemente non pode dar cobertura a esas necesidades, non? De 20 e pico mil estudantes, pero que evidentemente permite que moitos estudantes que por circunstancias económicas, familiares, persoais de distinto tipo, pois ao mellor non poderían seguir a súa formación universitaria sin ter ese soporte deste sistema universitario de residencias que temos que coidar, que temos que mimar e que temos que poñer en valor entre todos, non? O USC tamén é Lugo, sí. Que a veces podemos pensar que non. O USC, Universidade de Santiago de Compostela, tamén é Lugo. Como se viviu ou como vive esa descentralización, contar con Lugo, medicina para un lado, todos pensamos nun Santiago de Compostela universitario de hai anos atrás, centralizado en Santiago, pouco a pouco se foi espallando por Galicia. Que pensa de todo isto? Da medicina para un lado, para outro, debe ser Santiago máis forte, universidades privadas, ese contexto do sistema. Bueno, aí estás mencionando moitos temas, non? Sobre o campus de Lugo, eu creo que temos que romper esa visión de que a Universidade de Santiago é o campus de Santiago. Temos un campus en Lugo que eu saín dese campus, fui un estudante nese campus hasta que vin a Santiago, coñezo moi ben o que é Lugo e o que é o campus de Lugo, e hai que entender e valorar tamén, non? A enorme potencialidade que ten ese campus en distintos ámbitos, non? É un campus de referencia, ten un campus de excelencia que é o Campus Terra, non? Todas as titulacións e toda a investigación que se fai precisamente neses ámbitos de relación co territorio
o campus de Lugo é un referente, non? E temos que seguir potenciando e temos que seguir captando estudantes como se fixo estes últimos anos, e incrementouse a matrícula de forma exponencial nestes últimos anos, que a posta en marcha, por exemplo, de novas titulacións que non existían e que foi unha decisión da universidade poñelas en marcha precisamente no campus de Lugo. E estamos falando pois de robótica ou de bioquímica ou de empresa e tecnoloxía, de xestión cultural. Todas esas novas titulacións que se puxeron en marcha fixeron que o campus de Lugo estea remontando, por exemplo, na captación de estudantes, non? E aí hai que seguir actuando. Facultade de Medicina. Descentralizamos, mandamos, facemos outras. Bueno, creo que é innegable, ¿no? E creo que aí estamos todos de acordo que a Facultade de Medicina e Odontoloxía da Universidade de Santiago de Compostela debe seguir sendo a única Facultade de Medicina do sistema universitario galego. Temos nestes momentos o único grao en Medicina que se imparte na comunidade autónoma. Independentemente diso, creo que tamén temos que ser responsables no sentido de que debemos ser capaces de aproveitar todos os recursos, non? Que o sistema sanitario a nivel de Galicia pónganos a disposición para formar mellor aos futuros médicos e médicas, non? Que nos van a atender a todos no futuro. E iso implica, pois, sobre todo tendo en conta o volume de estudantes que incorporamos todos os anos ás nosas aulas do grao en Medicina. Somos a universidade de todo o Estado que ten un maior número de prazas de estudantes de novo ingreso, 403 prazas. As universidades máis grandes de Madrid ou de Barcelona ofrecen unha oferta de prazas tan elevada, non? Entón, para poder atender debidamente a eses 400 e pico estudantes que cada ano entran na Facultade de Medicina para cursar primeiro, necesitamos tamén utilizar todos os recursos do sistema sanitario galego, non? E dai, pois, ven esa necesidade de descentralizar, evidentemente, contando con que pois a responsabilidade última, a xestión, a coordinación e o seguimento desa titulación debe corresponder á Universidade de Santiago de Compostela. Falaba eu tamén da universidade privada e tamén poño a colación por lo menos un sentimento, unha percepción que temos dun auxe da FP, que ten picos, non? O que sempre tivo picos e parece que está pois un pico bastante alto. É competencia, non? Como se ve? Bueno, é unha competencia por un lado, porque bueno, é unha alternativa, non, pola que poden optar o estudantado, non, unha vez que decide que tipo de educación superior quere cursar, pero tamén creo que aí, e iso tamén temos medidas, non, no noso programa, precisamente de buscar unha relación bidireccional entre a universidade e a formación profesional, non? Establecendo sinerxías. Eu creo que, de feito, hai algúns estudos que se publicaron en medios non hai moitos meses, de que cada vez é maior o número de graduados superiores de FP que despois de cursar a súa formación na formación profesional acaban entrando na universidade. E eu creo que temos que abrir, non, ese diálogo, non, e esa posibilidade de interactuar máis e mellor con a formación profesional, non? E os profesores? Que necesidades teñen dentro da USC? Bueno, profesores, o sistema, o todo... sistema, sí. Bueno, estamos, eu creo que nun momento complicado na universidade española en xeral, non? Temos en xeral unha universidade bastante envellecida, con unha media de idade moi elevada, e a Universidade de Santiago de Compostela non é unha excepción, non? Entón, aí o que temos é que actuar, sobre todo, para garantir ese relevo xeracional, non? Que nos permita, pois, seguir funcionando con xente nova, con incorporación nova, porque tivemos nestes últimos anos, estamos tendo e vamos a seguir tendo un número moi elevado de xubilacións, non? Houve un momento, non? No que entrou moita xente na universidade, que se foron consolidando en distintas figuras ao longo destes anos, pero que agora pois, van a abandonar a universidade simplemente porque cumpren pois, unha idade de xubilación, non? E temos que garantir ese relevo xeracional para poder incorporar xente nova, como se está facendo nestes últimos anos en
entrou moito persoal a través das figuras máis básicas, non? De entrada á carreira profesional como PDI, de axudantes doutores, máis de 400 nestes últimos anos, pero eso non é suficiente, non? Temos que planificar, e esa é unha das primeiras actuacións que nos levaremos a cabo, non? Unha vez que tomemos posesión, de aprobar, por exemplo, a planificación de PDI de profesorado para este ano 2026, de forma que garantamos que cando se inicie o curso académico en setembro de 2026, pois teñamos a esas persoas incorporadas que van sustituir a este grupo bastante numeroso de profesores e profesoras que se van xubilar, non? Como se titula? Que nota leva o reitor Saínte neste periplo, bueno, non de estudo, pero sí de xestión? Aprobado? Eu creo que sí, creo que sí. Creo que é innegable que Antonio López fixo un traballo excelente en moitos ámbitos. Non foron tempos fáciles, viñamos dunha situación económica moi complicada, cunha débeda importante, coa axuda de todos, evidentemente, moitas veces tendo que apretarnos o cinto e pois reducindo gastos de todo tipo, fomos capaces de reducir esa débeda, tendo en conta pois esa política, non, económica que se levou estes anos. Creo que se actuou tamén de forma decidida nese ámbito que acabamos de mencionar, non? De inxección de xente nova, non? Para sustituir pois a estas persoas xubiladas, non? Destes últimos anos. Creo que aí tamén se fixo un traballo moi bo. Creo que tamén se actuou moito, sobre todo nos últimos anos, nese ámbito máis de dinamización cultural, non? De visibilizar a USC como unha potencia, non? No ámbito da cultura, tamén a relación ca sociedade, non? En compartir. Sí, co deporte. Creo que... Sí, aberta, non? A cidade. Sí, aberta a cidade, porque eso é imprescindible. Dará continuidade a esa liña de apertura, sí, non? Por suposto. Nos somos perfectamente conscientes de que non vivimos nunha burbulla, estamos os nosos campus forman parte das cidades de Lugo e de Santiago de Compostela e, polo tanto, ten que haber unha relación, natural, cordial e de beneficio mutuo, ¿no? entre a cidade e a universidade e a universidade e a cidade, e aí hai moito no que compartir e no que traballar. Vostede ten que petar moitas portas e quedar con moitos políticos. Que tal Goretti San Martín, que tal Alfonso Rueda, que tal eses políticos así de primeira orde que sí ou sí hai que quedar con eles para exixir, pedir e demais. Que sintonía ten con eles? Ben, a ver, eu nestas últimas semanas xa tiven algunha reunión con algunhas destas persoas, que a alcaldesa de Santiago, Goretti, San Martín, tamén co alcalde de Lugo. Creo que hai unha boa relación, creo que entenden que esa relación, ¿no? de beneficio mutuo da que acabo de falar, pois que debe ser así, e están en disposición pois de establecer, ¿no? E de reforzar precisamente pois esa colaboración, ¿no? Que é imprescindible para que funcione. Evidentemente, a nosa relación ca comunidade autónoma pois tamén ten que ser fluida, ¿no? E ten que ser unha relación cordial, porque ao fin e ao cabo, non somos universidade pública e, polo tanto, pois é o noso ente financiador fundamental, a pesar de que poidamos conseguir fondos a través de convocatorias competitivas de investigación a nivel europeo, estatal. A nosa fonte de financiamento básica é a comunidade autónoma e, polo tanto, pois aí teremos que seguir loitando. Ademais, en breve teremos que abrir ese proceso de negociación do novo plan de financiamento que remata este ano, e aí teremos que facer valer pois cales son as nosas necesidades que a veces son moi distintas das outras dúas universidades do sistema universitario galego para conseguir un financiamento estrutural basal que nos permita funcionar debidamente, non? Pois ten que marchar porque ten a xenda moi completa, dende as 8 da mañá ata as 10 da noite ou máis, que chega a casa que non para con esa xenda frenética. Se está xogando moito a universidade, ter unha reitora preparada, unha reitora que vele polos intereses comuns de todo o que acabamos de falar aquí agora, de como a IA se mete tamén na USC. Son tantas historias, investigación, pero quedamos en tempo, a convidaremos como reitora, espero, a que teña unha entrevista aquí para falar con ese cargo do presente inmediato e tamén a longo plazo. Esta é a súa cámara. Por se quere falar a alguén en concreto, para pedir o voto en concreto, esa é a súa cámara, pode dirixirse a eles, o que queira. Pois
agradezo o convite a volver aquí e acepto ese convite. Volveremos para seguir falando de todo isto. E agora, pois, dirixíndome á comunidade universitaria, no sentido que falaba antes, nos fixemos este proxecto, construímos este proxecto entre moita xente para ilusionar e para seguir traballando por esta universidade que todos queremos e que todos nos merecemos, non? E esperamos contar con ese apoio da comunidade universitaria o vindeiro 12 de febreiro para poder facer que ese proxecto se convirta nunha realidade. Contamos con ese apoio de todas e todos os que conformamos esta gran familia que é a Universidade de Santiago de Compostela. Moita sorte. Moitísimas que gracias. vaya ben ese 12 de febreiro. María José López Couso, graciñas por vir ata aquí. Moitas gracias a vos. Grazas. Un placer.